Os traballos que se iniciaron esta mesma semana no exterior do pabillón Agustín Mouris buscan mellorar a accesibilidade e as condicións de evacuación ao recinto habilitando novas saídas. Tamén no interior executaránse melloras nos vestiarios e instalaránse novas gradas para ampliar a capacidade do polideportivo que poderá acoller así máis público. A parte de gañar máis aforo, pois hai que acometer unha serie de reformas no seu exterior que son as que se iniciaron estes días, que van a permitir pois dende a posibilidade de que unha ambulancia poida chegar ata a porta do pabellón e prácticamente acceder á pista de xogo, vai a posibilitar pois que os trailers e os camións que moven digamos as cámaras e todo relacionado ca grabación dos partidos, pois que poida facerse en condicións axeitadas, vai a permitir tamén a mellora das condicións de evacuación do pabellón, porque vai a ter novas saídas que permiten a distribución do público de tal xeito que se nun determinado momento hai que salir por calquer motivo, pois que cumpre eses requisitos, antipánico e demais. Paralelamente, vanse a facer unha serie de actuacións no interior orientadas a mellorar os vestiarios, a mellorar as distintas dependencias do pabillón e a instalar novas gradas que permitan acoller un maior número de público. O Concello agarda que estas actuacións, valoradas en 35.000 euros, estean rematadas a finais de agosto, para comezar a tempada nas mellores condicións posibles. A continuación, está previsto executar outra serie de actuacións máis ambiciosas en colaboración con outras administracións, como a ampliación dos espazos para estacionamento, a dotación dun ximnasio ou a mellora exterior do inmoble. A posibilidade de habilitar tamén algunha dependencia interior para ximnasio e dotala co material necesario para esa actividade de ximnasio e tamén na contorna do pabellón, que vai haber mellorado o seu aspecto na rúa colindante, rúa na que se está atuando neste momento, pois vaise habilitar tamén unha zona de estacionamento maior. O montante total de todos os proxectos ascendería a 150.000 euros.